Alma e Alma, un tema que se chama Daría o Mundo, que abre o disco, e que é un tema que está dedicado ao meu pai, que, bueno, que perdín cando era un neno, e meu pai era carpinteiro, e a min estos sitios onde hai madeira e onde sempre me lembran a él, son lugares fantásticos. Para min é unha especie de, non sei, de comunicación con él, non? Pero que vos guste, grazas de novo, grazas ao Concello, grazas a todos por vir, especialmente polo respeto, polo silencio, pola escoita, pola atención, por todo. Un verdadeiro placer tocar aquí en Santa Clara, un privilexio e con un público tan maravilloso, ainda máis.